Nada, o croma, con tal de que este ben iluminado. De 11 da mañá a 8 da tarde, un día enteiro cheo de actividades para coñecer en profundidade o que se fai na TIC. Hoxe celebramos un día de portas abertas na Fundación TIC, pero hai que decir que a Fundación TIC está aberta a todas as personas todos os días do ano. Os estudantes, acompañados polo equipo docente e técnico, realizaron numerosas actividades coas que se introduciron os asistentes no mundo da imaxe e do son e das novas tecnoloxías. Está muy bien la escuela, está tirando muchísimo para arriba, consiguiendo mucho material y haciendo proyectos muy interesantes. Obradoiros abertos ao público, proxección continuada de traballos, espectáculos, música en directo e moitas outras novidades chamaron a atención dos asistentes. A mí me llamó muchísimo la atención, nos enseñaron ahora unos vídeos de los de primero de realización y de los proyectos que están haciendo y a mí me gustó bastante de momento. La producción, la de pensar qué hay que hacer para hacer el trabajo, pensar cómo... Es que tiene que llevar muchísimo trabajo y muchísimo esfuerzo, entonces la gente que de verdad está estudiando aquí le gusta. Es un tema que ahora tiene muchas salidas, donde la gente puede, yo qué sé, pues la gente muy original es lo que más le puede gustar y lo veo muy, muy divertida, muy bien. Ademais de ensinar o que se fai na TIC cada día, coa Abertic, os alumnos puxeron en práctica todos os coñecementos aprendidos durante o curso, tanto en realización como en produción, atendendo ás múltiples demandas técnicas e de organización que xurdiron no evento. Podemos presumir de ser unha das escuelas que máis prácticas realiza a lo largo dun curso. Intentamos elevar el nivel tanto de los alumnos como del profesorado para que en estos tiempos difíciles todos nuestros alumnos tengan la posibilidad de acceder a un puesto de trabajo. Imprescindible, máis que necesario, imprescindible e útil, pois sí, aprender cada día, pois ir mellorando e adquirindo novos coñecementos é básico para acadar un posto de traballo. Como colofón ao Abertic, a entrega de diplomas aos novos titulados, un acto que xa se repite na TIC por noveno ano consecutivo, pero coa mesma emoción que si fora o primeiro.